Bueno, pois unha primeira pregunta para abordar o tema sería unha pregunta moi global, non? Que significaría para você o facto da Galaequia como fenómeno natural? E que significaba para o galeguismo do tempo do Partido Galeguista e para o galeguismo da actualidade, según você? Suposto galeguismo de... Hai unhas declaracións de Otero Pedrallo que habería que exhumar. Creo que foron feitas no ano 1931, posiblemente pouco despois das eleccións que produxeron a República de España. Nesas declaracións, Otero Pedrallo, ao definir a Galiza que na súa mente vive, declara que non é a Galiza formada por as 4 provincias españolas cuxos límites trazou Javier de Burgos no ano 1833, senón que a Galaequia romana. Eu creo que, efectivamente, dado que para o galeguismo, en xeral para o galeguismo tradicional, o idioma é o sacramento que define a galeguidade, a Galiza auténtica é aquela en que naceu o idioma. E o idioma non naceu exclusivamente nas provincias actuais da comunidade autónoma galaico-española, senón que naceu a ambas beiras do Miño, na Galaequia romana. Entón, un conceito cultural de Galiza que é a base das demais concepcións que se podan elaborar no noso país, mesmo a condición política e a condición económica, diría que a partir desa mesma base, espiritualmente, idiomáticamente, Galiza non se detén subitamente no Miño, nin nas fronteiras ou límites das provincias de Asturias, Zamora ou León. Deixando a parte agora toda a cuestión relativa á problemática administrativo-política, desde o punto de vista cultural, que é a base, por suposto, de todo o galeguismo posible, a Galiza teria esses limites e se desenvolvería dentro deses limites. Hai que ter en conta tamén que a historia de España na Idade Media nos presenta unha creación de espazos político-culturais que se desenvolven co avanzo da Reconquista desde o norte cara ao sur. E neste sentido, conforme os galegos van conquistando dos árabes os territorios da franxa occidental da península, a Galiza vai avanzando desde o punto de vista idiomático. A Lusitania entra neste sentido dentro da Galiza cultural, en canto que vai elaborarse un idioma nesa parte da península que é un desenvolvimento do galego primitivo, aludido con referencia a Otero Pedrallo. Polo que se refere ao galeguismo actual, en primeiro termo, eu non son de ningún xeito portavoz de ninguna entidade, nin menos de un pensamento global como é o galeguismo. Agora, eu creio que o galeguismo ten que ser fiel a estas tradicións a que temos aludido e debe plantearse os problemas desde o punto de vista cultural e lingüístico sobre as mesmas bases en que se planteaba
nos tempos de Otero Pedrallo. Outra cuestión é a relativa, como xa insinuaba, a organización política, a cuestións de límites de estados. Todo isto ademais está agora coa entrada de Portugal e España dentro do mercado común, suxeito a novos planteamentos. Mas, en todo caso, creo que se o galeguismo é algo que ten posibilidades de persistencia, non pode de ningún xeito renunciar ao mantimento e ao desenvolvimento do seu idioma, que é o que lle dá a Galicia personalidade. E isto condiciona unha estreita colaboración cos demais territorios onde se falan formas do galego, aínda que estas teñan evolucionado de constituir falas ou expresións lingüísticas que, desde o punto de vista sociolóxico e histórico, poden ter naturalmente máis importancia cultural e maior difusión que o propio otorgo de onde se formaron. Perfecto. Unha segunda pregunta que estaría en conexión directa con esta é se pensa que é correcto hoxe en día esquecer pois dentro de un marco de actuación nacional a eses territorios de Galicia exterior, concretamente a parte asturiana, a parte do Berzo e o norte de Portugal. Evidentemente, en todos os ámbitos xeográficos actuais danse casos de culturas ou comunidades lingüísticas divididas, separadas por fronteiras políticas. Este é un problema que a historia nos lega e que non sempre se pode resolver satisfactoriamente. En todo caso, por moita importancia que se dé hoxe xustamente ao factor económico e ao factor político administrativo, nós non podemos esquecer de que o galeguismo é sobre todo unha concepción baseada na realidade de unha forma de vida colectiva que é un elemento cultural. En este sentido, deixando para cada momento o planteamento casuístico dos problemas políticos e administrativos, temos que considerar que onde quer que se falan formas do galego ou derivadas do galego, estamos dentro de nosa comunidade galega xeral e hai que ter moi en conta as poboacións que falan estas distintas expresións do noso mesmo idioma e debemos manter un contacto constante con elas a fin de que os problemas culturais se resolvan conxuntamente. Entón, xa tamén directa conexión con todo isto, por que pensa você que hai xente que opina que é mellor renunciar a estes territorios e a esta actuación e a esta constante relación e centrármonos no que temos? O sea, en esa mentalidade absolutamente de sillón, centrarse nas 4 provincias. Eu creo que iso se debe a que sempre é máis cómodo aceptar a realidade presente que intentar modificala. Mas, naturalmente, a historia fixerona os homes e deben continuar facendo aos homes. Se a historia procedeu aberrantemente en algún momento, non debemos resignarnos a considerar definitivo o que a historia ten feito como axente de aberrazón, e esa postura conservadora de aceitar
que está establecido, ainda que non fora establecido con xustiza ou non fora establecido con acerto, debe ser rectificada, porque persistir no existente sin ánimo de rectificar o erróneo non é unha actitude progresista, e a vida mesma é etimolóxicamente progreso. Polo tanto, non se pode considerar unha actitude verdadeiramente histórica a de conservar o que constituiu a historia como si a historia se detivera en algún momento. Que ideoloxía está detrás de todo isto? Quizá un regionalismo encoberto de autonomismo? Hai unha serie de matices. En primeiro termo está a ideoloxía centralista, que considera que a vida colectiva daquelas comunidades que podemos considerar periféricas ou marxinais é unha vida que non ten títulos suficientes para subsistir, mas moitas destas persoas que desexarían que persistise unha unidade, ainda que fose forzada, dos territorios que constituen o Estado ou a península, moitas destas persoas que son en realidade centralistas son suficientemente avisadas, inteligentes para comprender que a organización autonómica que se deu ao Estado español non pode ser combatida de frente. En este sentido, moitos centralistas aceptan a situación actual como mal menor. Hai tamén, como digo, os que desexarían volver á fórmula de un imperio monarca e unha espada, como decía Acuña, porque estiman que aqueles ideais que se consideran progresistas nos tempos da Ilustración ou da Revolución Francesa son os que deben prevalecer. En todo caso, me parecen posicións que non teñen en conta a realidade histórica, a realidade social, e que, polo tanto, non poden ser puntos de partida para un verdadeiro progreso non só do noso país galego, senón do conxunto hispánico en xeral. E a este respecto, que supón xa propiamente o reintegracionismo lingüístico? Que solución, digamos, a nivel global pode traer, en particular a nivel cultural? O reintegracionismo lingüístico é a única fórmula que pode garantir, dentro das previsións humanas, a persistencia da cultura galega, e non digamos do galego mesmo. Así como o castellano foi primitivamente unha lingua de pastores e aldeáns e guerreiros de unha zona moi restricta da antiga Barredulia, e debeu o seu éxito a súa capacidade de expansón e de asimilación de formas dialectais, e a súa unidade forxada ao traveso da concentración de distintas falas que tiñan as mesmas características sistemáticas, o cal lle permitiu converterse na lingua máis falada da Romania. Así o galego, se quer manter a súa existencia, a súa presenza, combatida por tantos obstáculos e por tantas agresións, debe combater coas mesmas armas o castellano, debe seguir o seu exemplo e non procurar fecharse nunha situación de isolamento con relación ás demais normas ou falas do sistema. O castellano transformouse en español e en hispanoamericano como consecuencia
de superar a posición de simple fala local e aceptar unha serie de formas e matices que están dentro do sistema, aínda que non estén dentro da norma ou dentro do dialecto primitivo que foi o otorgo do idioma. O galego ten que facer o propio, tanto máis canto que hoxe todo é mundial, todo se realiza a escala planetaria. As linguas pechadas en círculos xeográficos moi estrictos e que, como ourizos, crean defensas que as eviten aceptacións de formas que poderían renovalas. Esas falas ou eses idiomas poden ter interés para os dialectólogos, pero dificilmente poden converterse en linguas de circulación universal ou polo menos de circulación europea, que é o menos a que pode aspirar unha lingua hoxe se quer persistir. É dicir, hoxe unha lingua non pode persistir como mera lingua local. Aquel problema antigo de se os dialectos están chamados ou non a desaparecer, que se debatía na ilustración gallega e asturiana dos anos 79 e 80, está agora planteado en termos moito máis radicais e moito máis perentorios. Indudablemente, un galego isolado das demais formas do sistema ibero-románico occidental pode persistir, pero nos laboratorios ou nos ficheiros dos dialectólogos, non na vida europea, que é o plano en que hoxe teñen que desenvolverse todos os idiomas europeos, sexan ou non idiomas románicos, xa que camiñamos cara unha selección económica de linguas que dificilmente sería compatible coa persistencia de moitas formas dispersas de tipo lingüístico que estarían separadas unhas de outras moitas veces por meras variantes dialectais, cando formando parte dun mesmo sistema ou diasistema. A economía mundial en que están integradas hoxe as linguas europeas obrigas a adoptar criterios máis universais. E se todo este tema desde un punto de vista estrictamente filolóxico está tan claro, respetando sobre todo a tradición da romanística, etc., realmente por que e a quen interesa seguir dicendo que o portugués é distinto e manter esa separación e mesmo intentar mediante a imposición de determinadas normativas que a separación sexa de facto máis grande? Eu creo que interesa especialmente a esas ideoloxías as que apuntaba hai un momento e que podemos considerar centralistas ou regionalistas con máis ou menos sinceridade ou intensidade. Hai quen transixe porque non pode evitalo coa existencia de varias linguas na península, pero desexaría que houvese unha soa lingua. Lembremos as ironías de Castelao a propósito do idioma universal. Aínda esas utopías teñen certa presenza en determinadas mentes. Estas persoas, claro, está ben con desagrado apenas disimulável a existencia de máis de unha lingua dentro de un Estado. Por outra parte, hai outras persoas que estarían dispostas a manter non só linguas, senón hasta literaturas regionais como subordinadas naturalmente a unha lingua e unha literatura central. Estas ideoloxías centralistas ou regionalistas ven con disgosto a reanudación daqueles lazos históricos entre as diversas formas do romance hispánico occidental, porque o seu centralismo
o seu regionalismo chocan coa exixencia por parte do galeguismo auténtico de un status para a nosa lingua semellante ao que ten a lingua do Estado español até hai poucos anos en unha única lingua oficial do mesmo Estado. Ben, e logo como cree você que se podría artellar ese proceso querido por Castelaos e por moitos máis de que o galego e o portugués se confundisen nunha mesma lengua, non, por dicirlo así, e o que levaría consigo como unha pauta común para todo o que é o mundo pangalaico? O camiño é acentuar progresivamente as relazóns entre as diversas formas do galego portugués. Non podemos vivir de costas á cultura portuguesa, tanto máis canto que Portugal actualmente está dotado de unha literatura moi importante, especialmente no aspecto narrativo. A acentuación das relacións culturais entre a Galiza e o Portugal é un proceso que conducise a unha coordinación ortográfica da lingua orixe con esta outra lingua que hoxe é arquetípica, igualmente reforzaría as posibilidades de persistencia polas razóns antes apuntadas do noso idioma. Claro está que este proceso, se non é favorecido pola autoridade oficial, é un proceso máis lento, mas considero que, dada a unidade originaria das diversas formas do galego portugués, deixando aparte agora a cuestión, que é unha cuestión escolástica, de se deben considerarse o portugués e o galego normas do mesmo sistema, sí, ou como debemos clasificalas, esa é unha realidade que ten que imporse. Consideremos, por exemplo, o feito de que os medios de comunicación actuais que en Galiza existen, especialmente a televisión, nos dan exemplo de incorporación de léxico procedente dos dicionarios portugueses, a pesar de que estes medios están controlados por as autoridades e polos seus asesores oficiais, que non parece inclinarse cara ao reintegracionismo. Sin embargo, impónse a necesidade de que os neoloxismos ou se tomen do castellano ou se tomen do portugués, como tomalos do castellano e reforzar a erosión deste idioma sobre o noso, con bon sentido estánse empregando nestes medios termos como vacina, por exemplo, de recente incorporación, manobra, solidariedade, que antes se podían considerar como puros e crus portuguesismos. De xeito que, en realidade, a única diferencia fundamental que hoxe se ve entre a práctica, senón a teoría, por lo que se refere a esta dualidade de reintegracionismo e isolacionismo, refere-se a ortografía. Sí. A ortografía que as autoridades oficiais propugnan e que, moi erradamente, algunhas destas autoridades ou algunhas das persoas que exercen a autoridade tratan de impoñer como única esa ortografía consagrada nun decreto de 1980, é pura e simplesmente ortografía castellana. Pero como todo o mundo está conforme no feito de que o galego considérese ou non lingua ou variante ou codialecto con relación ao portugués distinta ou semellante, mas en todo caso estreitamente ligada a él, forma parte do sistema occidental,
pois non é razón para que a ortografía vixente sexa a do sistema central, así como os andaluces, a pesar de que teñen variantes importantísimas con relación ao castellano nos seus distintos falares, empregan a ortografía castellana, e como o mallorquín ou o valenciano en xeral adotan tamén a ortografía catalana sin prexuízo de manter as súas peculiaridades, pois esta debe ser tamén a solución que se adote con relación ao galego. Neste proceso de fusón de ambas as dúas partes, que aportaríamos nós, como propiamente noso desta tradición pangalaica, que eles polo devenir propio ser dunha nación avanzada axan, digamos, que esquecido? O sea, me refiro de non entregarnos o que algúns sectores reaccionarios din de pura e cruda colonización do portugués, que nos entregamos así. Que pode aportar realmente a Galiza como propio da nosa cultura común realmente a Portugal para un enriquecemento mutuo? Se nós collemos a pauta culta, nós que lle podemos aportar tamén a eles? A lingua galega é o torgo, é raíz do galego portugués, é o protótipo, mas é evidente que unha das formas derivadas históricamente do galego, o que hoxe chamamos portugués, o portugués normativo, o portugués padrón, porque hai moitas formas dialectais do portugués, é a que ten máis prestixio universal hoxe. É dicir que se empregamos a terminoloxía un pouco inexata de galego e portugués, simplesmente, o galego é o protótipo, pero o portugués é o arquétipo. Evidentemente, nunha asociación, nunha sociedade, o que aporta máis capital dispón de máis accións. E neste sentido, é evidente que o portugués daría ao galego moito máis do que o galego pudera dar ao portugués. Sen embargo, no transcurso da historia de Portugal e das súas relacións co Estado castellano, o castellano-leonés, houve etapas en que motivacións políticas determinaron a entrada no léxico portugués de moitas formas castellanas das que o galego auténtico se mantivo libre. Sería interesante que a pureza primitiva representada por nós en algúns aspectos, ainda que noutros fomos moito máis influídos polo castellano que os propios portugueses, restablecer esas formas. Por exemplo, os portugueses perderon a palabra pena, mantense nos topónimos, en Penafiel, por exemplo, pero empregan a palabra peña como sustantivo común, empregan a palabra repollo, empregan a palabra desahucio. Estas formas son castellanas. En algúns casos, como no caso de pena ou repolo, nós ficais polo isolamento dos nosos campesinos que mantiveron a lingua nos séculos de escurecimento da vida literaria. Nós conservamos esas formas e habería que intentar restabelecelas na lingua común ou na lingua concertada. Non se pode pensar que os portugueses iban a renunciar á evolución xeral da súa fala para volver ao galego primitivo, pero evidentemente, como se ten producido xa en algúns casos na orde literaria, poden restaurar verbas que nos conservamos, porque este é un fenómeno cultural e lingüístico que se ten dado na historia de outras moitas linguas. En todo caso, o portugués culto sabe perfeitamente que as raíces da súa lingua e da súa cultura, da súa historia, están en Galicia, de maneira que no futuro sería de esperar unha nova atitude de Portugal frente a Galiza que poñería de relevo o valor espiritual, o valor fundamental, histórico e cultural do noso país, o que erguería
a condición do galego como lingua que pactase coas formas actuais do portugués. Por outra parte, é moi artificioso considerar o portugués e o galego como dous mundos lingüísticos diferenciados. Son distintos en algúns aspectos, por exemplo, no aspecto da fonética, no aspecto da pronuncia, pero en realidade son escasísimas as palabras galegas que non se dan en portugués, aínda que moitas delas están reducidas ás zonas dialectais do veciño país e non figuran nos dicionarios que conteñen o portugués padrón. Sen embargo, especialmente no norte de Portugal, que forma parte da Galicia, se dan non só moitos termos, moitos elementos léxicos que se consideran inexistentes en Portugal e que subsisten en Galiza, senón que se dan tamén formas de pronuncia. O galego non deixa de existir cando se atravesa a fronteira en formas como unha, por exemplo, a persistencia da consoante fricativa che, que non se dan no galego de Lisboa, no galego máis ou menos oficial, persisten nesas zonas. Evidentemente, tería que haber unha osmose constante na que nós poderíamos curarnos de moitos castelanismos, pero non hai que infravalorar as posibilidades de influencia en certos campos e dentro de certos límites do galego para restaurar certas desviazóns do portugués con relación ás formas primitivas que nos eran comuns. A seguinte pregunta que engarza sí, con esta era isto, de que como defender o galego cando a xente di que só entendemos nós. O sea, que pulo de practicidade de dicerlle a xente, mira, es que non é porque sexa nosa, es que nos interesa sermos así, non xa por criterios que autenticidade, que senón vamos a seguir subdesenvolvidos, senón porque realmente nos va a interesar para salirnos fora. Que... Sí, efectivamente, claro está. Si eu recordo que publiquei unha vez un artigo chamado O galego é útil, que reproducía ese lema que se manexa na televisión galega cando aparecen diversas persoas representativas das distintas camadas sociais ou dos distintos sectores culturais de Galiza, sostendo que o galego é útil, rematando todos coa expresión por que nós. Evidentemente, aquí hai unha confusión entre os campos semánticos. Que o galego sexa noso é suficiente razón para que o defendamos se queremos ser auténticos, mas a autenticidade non pode lograrse a costa de causar un prejuízo de tipo material, de tipo económico ou de tipo social aos utentes da lingua, de maneira que hai que insistir no feito de que o galego é útil porque o galego, considerado na súa plenitude, como consideramos o castellano, é a segunda lingua románica en número de falantes. E entón nos permite non só relacionarnos entre nós, senón comunicarnos co mundo luso galaico brasileiro, prolongado tamén hoxe nos países que foron colonias de Portugal e que en conxunto supón un número moi considerável de millóns de falantes. O galego, pois, é, como dicía Castelao, unha lingua extensa e útil. Isto debe penetrar na mente dos mal informados. Non se pode confundir a organización administrativa coa distribuición cultural e lingüística dos países.
senón que hai que desbotar a idea de que o galego se encerra nas provincias que constituyen a comunidade autónoma. Entón é unha lingua útil. Eso de que somente o entendan os propios galegos é inexacto. Calquer portugués, especialmente do norte, calquer brasileiro, calquer persona que use o portugués ou as diversas formas dialectais ou crioulas do portugués pode entender o galego. E se concertamos de alguna forma as nosas ortografías, temos máis un espazo para o comercio intelectual a escala mundial. E as cuestións de política cultural, como as cuestións de política económica, como as cuestións de política en xeral, hoxe teñen que ser postas a escala mundial, porque os parámetros de tipo universal, de tipo mundial, son os que privan nun mundo en que a tecnoloxía ten transformado o espazo e o tempo como consecuencia das posibilidades de comunicación que son hoxe infinitamente máis doadas que en outros tempos. O mundo disminuiu de volume, os lugares se aproximaron, entón temos que buscar fórmulas que nos permiten unha comunicación rápida e cómoda. Temos enorme ventaxa con relación ás demais linguas hispánicas, excluindo o castellano, o español, o hispanoamericano, de que a nosa lingua ten unha proxección extra peninsular e extracontinental, o cal non ocorre co catalán. O catalán en Cataluña persistiu en mellores condicións que o castellano, porque as clases superiores, sobre todo as clases medias catalanas, mantiveron fiéis a lingua, pero en cambio o catalán fora de un lugar en Cerdeña, unha zona pequena transpirenaica, non ten espazo de difusión, mentras que o galego, entendido como a lingua primitiva e as súas derivacións, pois ten unha expansión universal que nos permite pensar no noso idioma como un idioma, repito, extenso e útil, como declarado Castelao. Entón, a prol desto, como entende xa a Galiza como facedora de Europa? E que me xuntaría en todo isto agora o camiño xacobeo? Desde o punto de vista cultural, xa sabemos que Galiza tivo históricamente un papel moi importante na formación de Europa. En realidade, Galicia debe recuperar, na medida do posible, aquela condición de elemento catalizador e fecundador das esencias europeas. Na Idade Media, as dificultades de comunicación e, como consecuencia disto tamén, as variedades que se daban na organización dos países e que enxendraban distincións sociais e distincións políticas moi importantes, imposibilitaba a realización plena de ideais paneuropeos que estaban, sin embargo, representados, por exemplo, pola idea do Sacro Imperio Romano Xermánico ou antes polo Imperio Carolingio. Había un elemento unificante da Europa daquela época. Este elemento era o cristianismo. Se falaba da nación cristá, da nación europea. Había un idioma internacional, aínda que reducido ao uso das persoas cultas, que era o latín. Pero estaba viva a idea de que Europa era unha unidade cultural. Hoxe se está restaurando esa conciencia. Entón, a Galiza, o seu conxunto de tradicións xacobeas,
como meta do Camiño de Santiago, aínda que sexa, por suposto, sobre a base de unha concepción máis laica da vida colectiva, porque hoxe non se pode obrigar a ninguén a ser católico, nin a estar adherido a unha confesión religiosa determinada. Pode ser, está sendo, un polo de atracción de diversas comunidades europeas que aquí poden ter encontros nos que se delibere e se cultive aquel espírito que na Edade Media está representado, por exemplo, polo arcebispo Xelmírez, e que foi esencialísimo para a construcción de Europa, tal como se concibiu naquela época e tal como volvemos a concebir agora, como unha unidade democrática que respeita as peculiaridades dos elementos que constituen, pero que tende unha unidade espiritual que, por outra parte, é absolutamente necesaria tamén para crear unha potencia económica que nos permita desenvolver a nosa propia espiritualidade frente ás dúas grandes superpotencias, coas que naturalmente é necesario que Europa se relacione. Esas dúas superpotencias son produto de Europa, elas mesmas, tanto a superpotencia soviética, cuyas bases culturais históricas foron dadas, incluso no caso do marxismo, por Europa, como a América, que é unha Europa transportada ao novo mundo e adaptada ali, naturalmente, ás novas circunstancias. En este sentido, Galiza pois pode ter, xuntamente co resto das antigas nacionalidades que constituíron a base do cristianismo paneuropeo medieval, un papel de gran importancia que permita unha circulación cultural e económica que redunde en progreso espiritual e material para o noso país. Unido todo este programa, toda esta teoría que ten unha base real que se pode palpar, que é bastante, que puramente racional, e até ten un pulo práctico que está aí. Como xurde todo o problema este de invención dunha nova lingua, romance, pero non romance do latín, senón española, toda esta nova teoría lingüística? Iso está relacionado, evidentemente, cos recellos que inspira a determinadas persoas a posibilidade de unha intensa relación con Portugal, a quen se mira como un país estranxeiro. Entón resultaría que Galiza, que desde o ponto de vista político-administrativo forma parte do Estado español, estaría estreitamente ligada desde o punto de vista cultural, xa que a lingua é o principal factor de cultura, como un país estranxeiro. Sí. Mas esta maneira de considerar as cousas é evidentemente viciosa, é produto dunha deformación determinada por unha equivocada política, tanto do Estado español como do Estado portugués durante varios séculos. En realidade, non pode ser definitiva unha situación que considera a Portugal e ao resto da península como dous estados absolutamente incomunicados ou mutuamente estranxeiros. En realidade, hoxe, como vemos, xa se camiña cara a unha estreita colaboración de todas as unidades políticas e administrativas da península, e ten que irse acentuando a sensación de que na Hispania romana Portugal e Castela eran unidades carón de outras unidades que non poden hoxe nas súas posicións modernas considerarse como países estranxeiros. Nunha palabra, hai que chegar á conclusión
de que Portugal non é máis extraño a Castela que o pode ser Cataluña. En este sentido, teñen vixencia aqueles principios, aquelas aspiracións do galeguismo dos tempos do Partido Galeguista, segundo os quais hai que camiñar a fórmulas de colaboración política entre todas as entidades que constituyen a Península Ibérica. Entón, este tipo de políticas lingüísticas se podría englobar dentro dun contexto dunha atadura máis a España, o sea, dunha atadura tanto institucional que se chama Xunta como, digamos, institución vinda da Constitución española, e o nivel cultural, o sea, cultural que é moito máis palpável en cuestión de lingua, de ternos aí agarrados nun proceso de máis, digamos, que de auténtica asimilación, que chegaría a un ponto que sería xa máis conveniente falar español, que este subdialecto español. Destes aspectos podemos considerar que hai unha grande ambigüidade. Por unha banda, a sustituición do Estado autocrático organizado polos vencedores na Guerra Civil por un Estado que aspira a ser democrático levou consigo unha postura máis comprensiva cara ás peculiaridades de cada etnia das que constituen a Península Ibérica. En este aspecto, o Estado das autonomías pretende ser unha rectificación máis ou menos acusada, máis ou menos trascendente, máis ou menos importante dun centralismo que ten as súas orixes últimas nos comenzos do Renacimento, ou se se quer na introdución de dinastías estranxeiras na península. Mas, noutro sentido, é evidente que tamén pode funcionar esta organización autonómica como unha especie de antídoto ou vacina ou medicina homeopática do espírito de desenvolvimento pleno das nacionalidades que existen no noso ámbito peninsular. De xeito que non se pode responder de unha maneira absolutamente perentoria á pregunta de si o Estado autonómico está ao servizo da idea centralista, aínda que con matices máis ou menos disimulados de política, ou si hai efectivamente un progreso cara ao recoñecimento dos dereitos das nacionalidades. É unha cousa e é outra. En conxunto supón efectivamente unha reitificación do centralismo anterior, mais unha rectificación que pode ser manexada, que pode ser utilizada para impedir o desenvolvimento pleno da conciencia peculiar de cada país dos que constituyen o Estado. Xa hai partidos políticos que claramente mostran na súa táctica e na súa estrategia como esta dualidade de utilización é posible. Hai partidos nacionalistas que, aspirando a unha maior dose de liberdade nacional, incluso a autodeterminación, que non supón, por suposto, máis que o dereito a determinarse, e non contén unha expresión de definitiva resolución sobre a organización
desa autarquía. Hai partidos nacionalistas que creen que deben encherse todos os límites que as posibilidades autonómicas nos conferen, porque evidentemente non todo o povo galego está preparado en un momento histórico determinado para unha transformación total. E hai tamén partidos de tendencia máis ben centralista que, ou por considerar sinceramente que a realidade histórica o impón así, ou por considerar útil desde o ponto de vista táctico, utilizan tamén con unha especie de espírito regionalista estas posibilidades. En fin, é un instrumento ambiguo, un instrumento que se pode utilizar para proseguir o labor do galeguismo tradicional ou para impedir que se realicen plenamente os ideais dese galeguismo. Mas desde o punto de vista formal, evidentemente supón un progreso con relación á situación anterior. E tendo en conta que moitos séculos de educación centralista determinaron no noso povo unha grande confusión sobre o que é o propio e sobre o que é o extraño. En principio, esa fórmula non é unha fórmula que podamos considerar insatisfactoria sempre que sexa administrada por persoas cuxo ideal sea sinceramente un ideal de liberdade dos povos que constituen o Estado español e non unha concepción do Estado español como constitutivo de unha entidade única na que certos matices poden ter determinada vixencia mas limitada a aspectos administrativos e sempre subordinados ao goberno central. E digo, o problema é de si ha haber subordinación ou coordinación entre as diversas partes que constituyen a Península Ibérica, porque unha total independencia, unha total separación das distintas nacionalidades e comunidades hispánicas non se ven coas realidades dos tempos actuais. Neste sentido, eu creo que non só deben estreitarse os lazos con Portugal, senón que Portugal debe chegar a formar parte algún día dunha confederación ou federación peninsular que estivo moitas veces no programa de partidos políticos e no programa de concepcións ideolóxicas tanto portuguesas como españolas. E por que a nosa perseguición? A perseguición, pois eso, da rama internacionalista, o sea, tanto en dúas etapas, até há pouco tempo e agora a nova persecución que, por exemplo, como o certamen de poesía de Douro, bases do concurso que sexa en galego, mas galego normativo. Entón, eu como son negro xa non podo participar, que sou para brancos. Todo isto non será que ten somentes un carácter lingüístico ou político, ou será máis, digamos, que epistemolóxico, o sea, de estar arrastrando, digamos, que categorías mentais, digamos, que do pasado, épocas, digamos, que franquistas, dogmáticas, que todo o que non vaya polo camiño, pola vara, se siga xa evidentemente, esa actitude, por exemplo, de impor na maioría, ou en todos os certames convocados oficialmente, e traballar para que mesmo nos certames non oficiais se imite esta actitude, esta conduta de exixir unha normativa única que é a do decreto de 1980 é unha actitude residuaria que supón unha non comprensión da transformación que debe
das que non podemos liberarnos facilmente, aínda que oficialmente nos declaremos libres delas, porque a actitude de impoñer unha normativa oficial e considerar heterodoxa ou pouco menos que delictiva tanta discrepancia non se ven coas necesidades de progreso que só poden fundarse na liberdade de opcións. Si se considera que como o árabe do Corán está inspirado pola divindade o texto da normativa do decreto, entón caímos nunha especie de concepción teolóxica ou mística do Estado que é sumamente contraria a toda posibilidade de progreso. Pasa. Efectivamente, eu creo que eso é unha atitude que, como outras moitas, resulta da incapacidade en que nos echamos de liberarnos íntimamente de moitas formas que nos foron imbuídas durante o franquismo, porque non poden considerar os promotores do isolacionismo que unha normativa sexa eterna. Entón, para que evolucione, para que se transforme, para que se mellore, será necesario que haxe iniciativas no sentido da mellora, e para isto hai que deixar experimentar aos escritores. Eu considero que eso é unha das servidumes ao pasado que máis gravosas resultan para a vida cultural e política dos nosos días no noso país. Que hasta para os escritores, entón, esta política tamén suporía ter a máxima concepción da lingua tamén na literatura puramente española. O sea, chegaría un punto que non serían capaces, digamos, que a profundizar máis, digamos, con esta pauta imposta. Nós non, porque temos a Portugal, o sea, temos unha vía espléndida, realmente. Efectivamente, sí, claro está, sí. Hai que deixar abertos os camiños, de maneira que a mí pareceme lógico que a administración formule unhas normas reglamentarias para que se rexan por elas os funcionarios das oficinas públicas, mas pretender que os escritores teñan que suxetarse a elas e impedir que esa normativa progrese, que se vaya axeitando os novos tempos. Unha normativa fosilizada que sexa como unha especie de fórmula litúrxica que non se poda modificar con arreglo ao xogo espontáneo do comercio cultural, parece que está en contradición con toda posibilidade de progreso cultural, efectivamente. Moi ben, Ricardo. Bueno,